Hoxe, 17 de maio de 2021, celebramos o Día das Letras Galegas, lembrando a Xela Arias Castaño. O meu lema é o noso idioma, a nosa luz. O galego é o idioma que identifica a Galicia. Nel advírtese a súa orixe latina e as pegadas dos antigos idiomas que se falaban antes da dominación romana na nosa terra galega. Temos ante nós un idioma nobre, que foi palabra escrita na obra de importantes escritores e escritoras que plasmaron o seu sentir usando o noso idioma. Amemos o idioma galego, pois o pobo que ensalza a súa lingua mostra unha gran dignidade ante o mundo que o rodea. Xela Arias Castaño, profesora, traductora, escritora e firme defensora do idioma galego. Naceu no 1962 en Ortoá, Sarria, Lugo. Os seus primeiros anos estiveron vinculados á Granxa Barreiros e ao Colexio Fingoi, a cuxo proxecto pedagóxico estaba vinculado o seu pai Valentín Arias. Con 11 anos gaña o premio do 6º concurso de contos infantís O Facho e continúa a súa escolarización na Escola Graduada de Sárdoma, ata que xa en Vigo estudia no Instituto Castelao e traballa en Edicións Xerais. No ano 1980 publica xa traballos en revistas e xornais como O Faro de Vigo e A Nosa Terra. Tamén colabora en publicacións como Festa da Palabra Silenciada. E no ano 1986 introdúcese no mundo literario a publicación do poemario Denuncia do Equilibrio. Unha nova palabra ou maxia branca que destrúa e incinere como agora. Eu fago de maxia e palabra cinzas, algo premeditado, que cumplo e é un tributo ao que me afago. No ano 1996 publica Darío a Diario, no que nos ofrece unha experiencia como nai alonxándose do tradicional. O seu último libro, Intempériome, editouse no ano da súa morte, 2003. E neste libro fala da enfermidade, da morte, da visión irónica de roles por sexos e da loita social por mellorar e avanzar. A súa poesía reunida publícase no ano 2018. Este libro, que leva por título Poesía reunida, contén os poemarios Denuncia do Equilibrio, Tigres coma cabalos, Darío a Diario e Intempériome. Xela Arias foi unha gran renovadora da poesía galega, con ese vanguardismo que a vincula coa corrente da poesía da muller e a loita polo avance e o progreso, e con esa herdanza do rexurdimento da nosa gran Rosalía de Castro, a que lle dedica este poema que tanto me gusta ler e reler. A de quen comprende. A de quen comprende non é palabra feliz. A de quen transmite é terminoloxía útil. Se na vida cotiá o balazo non rebenta en estourido e estupidez, pouco importa xa intelixencia ou sentimento. Inmaculábante, eras necesaria. Inmaculante, é o principio da camiñada. Mira como así rabenan, rematan esgotado o teu dereito a reventar. Nada novo, Inmaculada Rosalía, tal sempre mulleres confinadas na construcción doutros. Comprendes? Revólvese che a arma contra ti. A de quen comprende non é palabra feliz. Xela Arias foi unha gran innovadora, transgresora, inconformista e solidaria, que soupo desenvolver a creatividade mediante a preferencia pola expresión a través da palabra, defendendo sempre o idioma galego. A nosa lingua forma tamén a identidade dos galegos e galegas. É unha luz que alumea o noso andar.
O noso idioma, a nosa luz. Luz da terra galega. Luz dos nosos devanceiros. Luz das nosas candeas. Luz dos nosos aconteceres diarios. Luz da nosa propia vida. Feliz Día das Letras Galegas.